Bueno, nos situamos aquí en Bayona, concentrados, delegados e traballadores do sector da ambulancia, primeiro diante da locura colectiva que cometeu a patronal, na cal planteou que o convenio que les plantean despois de 3 anos é rebaixando salarios e rebaixando condicións sociales, non? Segundo, porque o verdadeiro culpable, que é a Xunta Galicia do Partido Popular e o conselleiro, pois permiten que coa súa actuación, coa súa falta de política, pois permiten que unhos sátrapas empresarios se dediquen a facer negocio a conta da saúde dos vecinos. Terceiro, porque cos recortes que están facendo en este servicio, que é un servicio público, que é de atención á xente, están morrendo o personal. Están as ambulancias colapsadas, están os hospitales colapsados, e estes señores únicos que están pensando en ganar as municipales. Polo tanto, nos próximos días vais convocar folga, adiantamos que en febreiro vai haber folga, si non remedian a situación, punto. E non vamos a folga por capricho, vamos a folga porque non queda outro remedio. Que sepa que quedanlle 3 meses ao Partido Popular de conflito na sanidade. Este conflito ou resolven dunha vez poñendo dotación de medios e garantizando que os traballadores teñan unhas condicións de traballo dignas, económicas, sociales e de traballo, e ademais melloran o servicio, fan falta ambulancias. Onte, en Pontevedra, estaba todo colapsado. As ambulancias do 061 tardaban media hora en poder deixar os pacientes no hospital en urxencias. En Vila García estaban 40 e pico minutos. En Santiago onte hubo ambulancias que tardaron 1 hora e 10 minutos en poder meter os enfermos ali, enfermos de urxencias. Por lo tanto, ou isto solucionan con dotación de cartos e dotación de personal, ou senón é o caos, e están morrendo xente. En Compostela morreron 3 persoas, que está esperando este conselleiro. Ou se vai ou soluciona, nada máis. Esa, e as ambulancias, evidentemente, non somos alleos ao conflicto pola mellora da saúde que está, non? Conselleiro, división, ambición.